cos profesionais e coas profesionais da sanidade pública e, en segundo lugar, cos galegos e coas galegas que acudimos a esa sanidade pública. En tempos onde era preciso e estaba previsto o incremento de prazas nalgúns servizos, porque así se estudara que era necesario, sobor de todo na atención primaria, pero tamén noutros servizos, a creación de novas prazas pues era viable, o Partido Popular decidiu non só freala, senón iniciar unha agresiva reducción da plantilla sanitaria, dos sanitarios e de sanitarias, que hoxe levaron á precariedade actual. Fixeron o nome do sacrosanto sostén do déficit, un sostén que non era real porque sabemos hoxe que ese recorte en nome da crise non só sobreviviron ou non só se crearon en base ao empobrecemento da poboación galega, senón tamén baixo esa silencio, por favor. Falla de financiamento, dicían que non había cartos, e o siguen dicindo ata fainada, justificaron un recorte, pois en torno a un 7% dos orzamentos sanitarios e 2.600 millóns de euros no global da Xunta, pero mentre eso sucedía, o señor Feijóo non se endebedaba ata chegar a débeda actual que sobrepasa os 10.000 millóns de euros. É dicir, brutales recortes sociais que en troques de reducir a débeda e mellorar a economía do país real, a incrementaron e ampliaron tamén os xuros, o que lles pagamos os bancos, os fluxos de pago multimillonarios que temos hasta 2040 por mor das colaboracións público-privadas como a que acabamos de debatir agora mesmo en relación con o novo hospital de Vigo. Polo tanto, os recortes só serviron para engrosar pois, o beneficio dos de sempre e os recortes no número de profesionais sanitarios son, ao noso parecer e polo tanto, un roubo, unha descapitalización que non serviu máis que para empeorar a sanidade pública e a situación de milleiros de profesionais que hoxe teñen que asumir, ademais de todo isto, o incremento das cargas de traballo que supón pois, esa eliminación de milleiros de prazas de sanitarios e sanitarias. Dende o ano 2010, como saben as súas señorías e temos debatido aquí ata a saciedade, aplicouse sobor o influxo desas topes de gasto esa tasa de reposición do 10% que limitou, polo tanto, o número de profesionais, non só na sanidade, na educación e poderíamos falar de moitos outros servizos públicos. É dicir que, como xa explicamos, do 90% das prazas vacantes, perdón, do 100% das prazas vacantes, un 90% eran destruídas. Esa mesma tasa de reposición que en 2015 elevouse ata o 50%, pero en ningún caso suplindo o 100% das prazas tal e como se lle reclamaban. De aquí salen dous problemas. Un primeiro, que durante estes anos nin tan sequera se convocaron ese 10% silencio, por favor, das prazas. Eu, no particular, no que refire a miña categoría, tiven que agardar 6 anos para poder voltar presentarme a unha oferta pública de emprego, e outras categorías nin siquera tiveron, entre comiñas, esa sorte, porque non é unha sorte, de poder presentarse. E, segundo lugar, o anuncio da recuperación da posibilidade desa tasa de reposición non leva aparello ou non supuso, obviamente, suplir todas as plazas que se eliminaron durante todos estes anos. O que non podemos entender é como se o Partido Popular sostén que existe recuperación económica, non existe para recuperar precisamente a totalidade desas plazas. O que sucede, como acabo de explicar, é que non só se amortizaron prazas, senón que as que quedan vacantes, os que quedaron vacantes, non saíron en oferta pública de emprego. 6 anos agardei eu, outras categorías, nin siquera iso. E, polo tanto, todas esas prazas, o que está a suceder é que se cubren con traballo precario, con contratos que deberían estar cubertos pois, con traballo con contratos de longa duración e con estabilidade e con prazas que se adxudicaran mediante oferta pública de emprego. En 2014, os últimos datos que temos, como referimos na iniciativa, máis de 100.000 contratos por días, aos que hai que sumar eses acúmulos de tarefas. Como xa temos denunciado aquí, e están cansos e cansas de denunciar os profesionais sanitarios eventuais, hai unha utilización perversa do que antes era un contrato
digamos, entre comiñas, de máis calidade, que eran os acúmulos de tarefas. Agora mesmo, dende xa fai uns anos, asínanse eses contratos cada 15 días e aínda por enriba se utilizan para cubrir días soltos de necesidade en diferentes servizos, de tal maneira que, a pesar de ter un contrato de 15 días, antes se consideraban de 6 meses os acúmulos, se asinaban, pois creo recordar que cada 3 meses, pois, a pesar disso, cada día poden destinar ese profesional a un servizo diferente. Unha precariedade que é indecente e que non merecen persoas que levan toda a súa vida traballando para a sanidade pública. Eu non sei se é experiencia persoal, pero cando rematei a carreira fai unha década, pois se estimaba en torno a unha década, 12 anos, 14, o sumo, que as persoas, pois dunha promoción, soían a cadar, se traballan máis ou menos continuamente, a praza pública presentándose a esas oposicións. A día de hoxe, non só a xente da miña promoción, senón algunhas moito máis antiguas, de algúns anos máis antigos, seguen coa mesma precariedade que tiñamos cando comezamos a traballar, ou probablemente peor, porque ese abuso de contratos de días e de horas o que fai é que a situación pues, se cronifique e non exista maneira alguna de que as persoas poidan planificar a súa vida. Outros e outras, en contra do que se dixo nalgúnha comisión parlamentar, ni siquiera chegan nunca a poder acceder ao seu primeiro traballo. Rematan as promocións, no meu caso, tamén noutras categorías, ou rematan os ciclos formativos e nunca poden incorporarse porque non hai traballo abondo. E iso non é só un problema laboral, é un problema obvio da calidade dos servizos sanitarios. É imposible proporcionar o mismo servizo cando temos pois, preto a 2.000 profesionais menos, un pouco menos de 2.000, non? Cando temos tantos profesionais, unha baixada de tantos profesionais, é imposible que se poda proporcionar o mesmo servizo, non? E, polo tanto, o que estamos pedindo aquí, que consideramos que de xustiza, é unha iniciativa básica en contra do que poda aparecer. Non estamos pedindo que se xeren novos servizos, novas prazas, que se melloren servizos, que poderíamos entender que é así, non? Porque creemos que na sanidade, na atención primaria, por exemplo, habería que crear moitas plazas e que, de feito, sí estaban planificadas. O que estamos pedindo é que se cubran todas as vacantes que quedaron dende o ano 2009, e que se establece unha orde de vínculos que obligue os SERGAS a contratar polas causas que motivan esa contratación. Non se poden estar utilizando os contratos para precarizar aínda máis os traballadores e traballadoras da sanidade utilizando un contrato para cubrirlo absolutamente todo e enviándoos pois, cada día a un servizo diferente ou mesmo a distintos servizos. Sube aquí, vais a outra planta, vai a outro servizo. Unha situación totalmente rocambolesca que nos entendemos que conculca con todo tipo de dereitos laborais. Dende logo, e vou rematando xa, 816 prazas que se sacaron porque ano electoral e tocaba, e claro, hai eleccións autonómicas e o que toca, non suplen toda a destrución realizada durante estes anos. Nada vai devoltar á sanidade pública todo o que aportaron os profesionais asumindo toda esa carga de traballo estes anos, pero alo menos o que se debe facer é corrixir esta situación. Entendemos que hoxe o Partido Popular, en aras desa recuperación económica, deberá apoiar esta iniciativa que hoxe presentamos. Mais nada, por agora, moitas gracias.